letras forman parte dos libros. Os libros? A biblioteca leva pechada máis con ano desde que donaste de seguridade a asignación. Isto é moi raro. Nunca vin cousa igual. Máis e máis letras. Isto necesita a presenza da máxima autoridade. Benxamín, Benxamín! Pero que che pasa, home? Estou vendo... Gol! Déxate de gol e de nada. Menos mal que te atopo. Pero onde vistes a estas horas? Pasou algo. Derrubouse a Fonte Romana. Ainda que está piques non é iso. Tens que vir con nós. A onde? A biblioteca. Pero se está pechada, home. Pois por iso, mira. E iso que? Letras. Xa ves o que son letras, Tadeo, pero que significan? Non teño ni idea do que poden significar. Pero estaba na praza da lei, en a entrada da biblioteca, asomándose por a mesma porta dela. Algún neno, xa está. Algún neno estivo xogando por ali. Non, que non é iso. Me vais entón? Ves ou non? Mañá. Se ti non ves agora, vamos buscar un xaxento moral. Está ben, deixa que colla a chave da biblioteca. Dársila, pasan as chaves da biblioteca. Xa o home, que sempre mandando. Vamos. Mira, ves? Que pasará? Que máis na biblioteca leva pechada máis un ano. Credes que isto é cousa de nenos? Non, cousa de nenos non é. Non abrite falta de grasa, axúdame, Tadeo. Algo estuve por detrás. Mellor vamos pola porta de atrás. Aquí pasa algo corto, digo volo eu. Penso que sí, a ver se podemos entrar. Que escuro está isto. Te abre a túa espera. Xa encontrei un plantón. Isto que é? Ten cuidado, non te pongas nese monte de letras. Temos unha caseta así. Pero, isto é unha xungla. Pero que pasa? Que cousa máis rara. Que cousa máis rara. Cousa máis rara. Está increíble. Para algo malo non te sacan da cama, digo eu. Se xa sucedeu, pois a min ninguén me sacou da cama para dicirme que son millonario. Pois a min tampouco. Isto non é para nada bo. Digo cho eu, para nada bo. Non xente pesimismo que sempre asesinados. Non señores impacientes! Unha novidade no pobo, alegraría as nosas vidas. Mandei-vos chamar por isto. Que é isto? Letras. Letras? Sí, letras. Partes pardos. Sí, son letras, moitas e pequenas letras, pero que significa isto? Caeronse todas as letras dos libros da biblioteca. Como dis? Estades de broma ou que? Credes que isto é unha broma? As letras non se caen dos libros, están impresas neles. Pois desos libros quedáronse sen eles. Quedáronse como a un árbol de folla caduca. Non queda ninguna letra nos libros, ni nas portadas, ni nas contraportadas, ni nos lombos. Se non fora que ti, Tadeo, é moi pouco dado a gomas, pensaría que... Mirade isto. Non hai nada escrito, é un libro completamente branco. Todos están igual, eu mesmo os vi. Temos centos de libros valeiros. Todo o que puidera vender perdeuse. Non pode ser! Non pode ser! Non dicen eu que isto non era para nada bo. Estarán enfermos os libros? Casi dá por Deus. Os libros non enferman. Ao mellor é unha praga desas raras que os afecta. Iso sí pode ser. Serían libros baratos. Ti sempre con parvadas. Escoitade, non teño nin idea do que pode estar pasando. Pero na biblioteca non queda ninguna letra impresa e hai millóns delas cubrindo xa nas paredes. Así que isto é grave. Non sei por que hai tanto alboroto. A biblioteca estaba pechada, así que para que sirve. Volvemos a pechar e xa está. Sen máis, a pechamos e non nos preocupamos do que puido pasar. Así de fácil. Dasme noxo, Trifón. Dasme noxo. E vostede que pensa de todo isto, señora mestra? Que isto é unha vergonza. Levo tempo dicindo que había que abrir a biblioteca ao público. Os nenos e nenas non só podían ter libros na escola. O que nos está a pasar é moi triste. Non me extrañaría que saísemos nos xornais, na radio e na televisión. E non precisamente para ben, senón por raros. A que biblioteca se lle caen as letras dos libros? Alguna vez escoitastes algo igual? Se nos pasou a nos, puido pasarlles a outros e quedaron calados. Escoitade, non podemos fingir que non pasa nada, facernos os ignorantes e pechar a biblioteca de novo. Cando alguén lle doe o corpo, vai ao médico, non? Pois aquí está a pasar algo moi raro e temos que saber que é. Recordade que a biblioteca tiña libros antigos e moi valiosos. Alguén deu os libros da biblioteca? Alguén o recorda? Alguén entraba antes da biblioteca? Non, claro, a señorita Virtudes xubrouse máis por aparecemento que por idade. A biblioteca era o último lugar do pobo onde
non podía esperarse encontrarme. Por iso estaba pechado. Suponiendo que alguén lera algún deses libros, non pretenderá pregar a contra outra vez unha unha, verdade? Compramos os libros en paz, non sea que ven tanta lea. Eu, como a directora da banca, vamos ver cos conteres baixo e pedimos un préstamo. Era boa, non temos cartos para os grados ausentes, así que veron para libros. Deixa o libro. Dame as letras. As poñemos e xa está. As letras escorregan, caen ao chan. Eu teño aquí cola, as pegamos con cuidado, esperamos e xa está. A letra descolou, está totalmente seca, mirade, escorregan tamén. Seguro que cada libro tiene as súas letras en unhas estas e outras. Pois estamos listos, imposible saber cales son as letras de cada libro e menos en que página estaban e como ían. Isto xa nos podía pasar a nós. Xa non hai máis remedio. Teño que chamar as autoridades competentes. É necesario? Sí, temo que sí. Por qué? Porque esta biblioteca é moi antiga, porque tiña obras moi valiosas e porque son alcalde e non estou disposto a atacar esta lea. Para pagar a nós, como se avís? A quen vas a chamar? A Consellería de Cultura. Está claro. Tribunales tens que estar día noite vixiando a biblioteca, que non entra ninguén. Os cursos van a ser moitos e non podemos perder ninguna letra. Vamos, vamos, circulen, que aquí non teñen nada que facer. Veña, circulen. Na cidade pensaron que estábamos tolos. Dixeron que van mandar a dos aves moi importantes. Destas pendientes, Tadeo, chega no tren das 3:20. Comunícalles a todos que mañá temos reunión aquí. Hai que poñer os altofalantes nas rúas para que todos escoiten das súas casas. Sí, Morales, vai o que te di, Tadeo. O mano, señor alcalde. Señores, veñan por aquí, que agora chama o alcalde. Esperen aquí un momento que ten que chamar a un. Boas tardes. Chámome Benjamín Fernández. Santiago Acevedo, e o meu colega, Don Manuel Cabreiro, profesores eméritos das letras galegas, hispánicas, filosofía, historia e unha longa serie de materias que tan bello caso. Vamos a ver o extraño fenómeno. Veñan por aquí. Vaya. Sí, é o que nos temíamos. Xa sabemos de iso que pasou. Dende logo é un diagnóstico sinxelo. E que é? Cultura! E isto que ten que ver co feito de que os libros se caeron as letras? Señores e señoras, levo toda a miña vida temendo un momento como este. E por desgraza é hoxe. Creo estar equivocado. Creo que morrería sin que as miñas teorías confirmáranse. Lamentablemente, cando alguén me dice unha teoría baseada nun suposto posible, esta remata sempre confirmándose. Hoxe é un día triste para a cultura deste país e do mundo en xeral. Hoxe, no século XXI, cando a humanidade é capaz de concentrar todos os miles de libros no chip, é cando viaxamos por internet ou as comunicacións son cousa de coser e cantar, parece ser que descuidamos o máis elemental. As raíces. E permíteme que vos diga algo. As raíces son sempre o primeiro, a clave de todo, o kit da cuestión. Un pobo, unha sociedade sen raíces non é nada. Está condenada a volver a verbalia. Gustaríamos preguntarnos un a un que queredes co libro. Seguro que teríamos para decirnos respostas, pero non estamos aquí para iso ni para perder o tempo. A verdade é que non nos interesa moito o que credes. De feito, xa sabemos. Bastenos comer o que lles sucedeu a vosa biblioteca. Hai quen pensa que os libros non son máis que papel. Hai que nos coloca no parador porque fai bonito. Hai que nos compra por a cor dos lombos, para que faga xogo coas cortinas. E os demais crees que están cheos de letras, de cousas aburridas, e de historias que non vos importan. E sabedes algo? Non é así. Os libros falan de persoas que existiron no pasado, tanto como de seres son reais na mente dos seus creadores. Os libros son as formas de arte máis
tecnoloxía, o coñecemento, o entretemento, a paz e a vida. Sí, a vida, porque os libros están vivos, teñen alma, corazón, sentimento. Cando o libro non é lido, é como unha persoa que non vive, que se seca e acaba morrendo. O mesmo ocorreu con vosos libros. Morreron de tristura, de soidade, de abandono, morreron todos. Secáronse. A súa alma e o seu corpo separados, xa non son nada. Ninguna enerxía recorreu as súas páxinas. Un pobo inculto é un pobo estéril. Estades condenados a ignorancia. E por ignorancia, condenados á desaparición. E isto é todo o que temos que dicir. Eu teño unha idea. Que medo me dan as túas ideas? Por que non lle contas a teu pai? Que leo alcalde. Porque sempre di que ando a enredar e non meterme en leas. Pero eu non penso renunciar a miña idea. Iso de falar. Non di que hai que ser emprendedor. E cal é a tua idea? Nós seremos os autores e autoras dos libros. Nós? Sí, nós. Con letras impresas. Letras desiguais pero impresas. Como o faremos? Mirad este libro. Asombrosa historia da nena invisible. Por Margarida Fernández Eulate. Unha servidora. Este libro o mellor era Pinocho antes da caída das letras. Pero agora é un meu conto, é genial. Que forte. Como fixeches? Eu quero facer un. Segundo os anciáns, aos libros caéronselles as letras porque ninguén os lía. E cando nosos pais intentaron pegalas de novo, as letras colgábanse e non quedaban nos follos nin con cola. E por que noutros libros si quedaron as letras? Porque eles poñían as letras ao cho. Veredes, os libros da nosa biblioteca xa máis volverán a ser o que era. Iso seguro. Non é que estean mortos del todo, pero agora que xa se lles caeron as letras, o que antes era a Illa do Tesouro ou Alicia no País das Maravillas, agora é un libro en branco. Pero segue sendo un libro. Xa entendo, secáronse as súas letras, pero eles non están mortos, e as letras tampouco. Exactamente. Seguen vivas, por separadas, pero vivas. Agora entendo a tua idea. Por que non escribir novas historias xuntando todas as millóns de letras feiras? Iso que queres decir, non? Sí. Exactamente. Xa sabes que funciona para mostrar este libro. Ai, gustaríame escribir a historia dunha princesa e un príncipe. Eu, unha onde mamut gaña somes primitivos. Eu, unha de piratas. Eu teño unha idea para unha novela de misterio. Pois eu, unha de fantasmas, con debuxos e todo. Así calquera, como que debuxas. Cando empezamos agora mesmo. Margarida, Margarida, onde estás, filla, Margarida? Nicolás, Nicolás. Pedro, Pedro, onde están estes rapaces? Van levar todos no cu. Estou esgotado, teño sono e moita fame. Non xa se choricas, todos estamos igual. Levamos moitos días creando historias. Todos! Non só ti. Isto estive listilla. Pensades a de pensar, sempre está desigual. Temos que estar moi contentos porque estes días estivemos aprendendo moito. Eu descubrín a miña nova vocación, escribir. Cada día teño máis e máis ideas. Remato un libro e xa teño unha idea para outro. É tan apasionante ver como o libro vaise creando a medida que o fago. Sí, é verdade. Xa impresas e todo, ainda que as letras sexan distintas. Eu quero que isto dure sempre, sempre, sempre. E que faremos se levan as letras? Temos que dicirlo aos nosos pais. Nos descubrimos unha nova forma de volver a ter biblioteca, non? Nosa propia biblioteca, nunca mellor dito. Pero como explicamos que temos libros novos, con logos antigos, escritos por nós, e nada máis que impresos? Canto tempo levades escoitando? O suficiente, filla, como para pensar os problemas neste pobo multiplícanse. A idea foi miña, pero ocupaos como que non sea. Nunca nos escoitades, sempre tedes traballo, e nunca tempo para nós. A nena ten razón, digoche que fales con ela, que está nunha idea difícil e sempre disparvadas. E por que non falas ti? Xa está ben, non vamos a rifar agora. Pero eu teño unha pregunta. Por que a non se nos escorrega ahora nas letras? Porque nós non as poñemos, nós escribimos, volvemos a darles vida. Cando o libro xunte unha nova frase que forma parte dunha historia, acepta. Esa é a diferenza. Estes libros baleiros eran como sardín sin flores, necesitaban sementes para crecer outra vez. Pa, pa. Nos poamos as páxinas con novos soños e agora volver a estar vivos. Volver a escribir os libros. Volver a escribir os libros. Cantos escribistedes? Moitísimos. Poderíamos escribir nós tamén libros. Sí! Claro que sí. Todos tedes algo que contar. Xa non hai máis remedio para o que pasou, pero temos unha esperanza para eses libros e para esa biblioteca baleira. Eu
Gracias. Constantemente aí cando era nena. Pois eu unha santinería, unha parte especial dedicada aos cabellos. Eu escribiría os contos que de nena contaba a miña avoa e que nunca esqueci. A min gustaríame facer un libro con todas as miñas receitas de cociña.